A provincia de Lugo é xa escenario habitual de la Vuelta a España ao longo da súa historia, co patrocinio da Deputación. A última vez foi en 2021, cando, como este ano, unha etapa finalizou en Monforte de Lemos. Nesta edición, a 15ª etapa, con saída de Vegadeo, volve ter a meta na cidade do Cabe, tras percorrer 9 concellos da provincia: a Fonsagrada, Baleira, Castroverde, O Corgo, Láncara, Sarria, Oincio e Bóveda. Será o día 7 de setembro. Este ano falamos dunha etapa, eu calificaría case de montaña, ou media montaña, longa, e tamén unha etapa exixente, desas etapas rompepernas que suelen conocer, e que vai discorrir, pois eu creo que por uns paisaxes espectaculares da montaña lucense e, por suposto, tamén da comarca de Sarria, e que lle vou a decir dos paisaxes que hai ao lado de Monforte, na Ribeira Sacra, no Val de Lemos. Creo que falan por si solos. O presidente da Deputación e alcalde de Monforte destacaba o impacto económico do paso da caravana da proba ciclista pola provincia durante a presentación da etapa xunto ao director de la Vuelta. Moviliza a máis de 3.000 persoas, que logo se dice, entre organización, equipos, medios. E só en impacto económico directo estimado, segundo os informes técnicos, esta etapa pode supoñer aproximadamente 2 millóns de euros para a provincia de Lugo. E un retorno total superior aos 3 millóns. Por lo tanto, esa riqueza vai quedar ao longo da provincia. As cifras dos informes técnicos engádense ás da promoción televisiva. Somos una ventana que llega a 190 países, somos de los eventos de España, sin duda, que a más países llega, y esto también se puede contrastar. Estamos presentes en los 5 continentes y además vamos a poder enseñar pues, toda la belleza del recorrido con la provincia de Lugo, con la Ribeira Sacra y también, si me lo permiten, con la extraordinaria belleza y riqueza arquitectónica que hay aquí en Monforte de Lemos. Para que todo isto sexa posible, a Deputación achega 100.000 euros á organización de la Vuelta. Para min é un investimento, non é un gasto. É un investimento en promoción que reforza a nosa marca territorial, sin duda ninguna, e facémolo tamén pensando na xente, porque queremos que este evento implique pois, os veciños tamén, non? Que saian á rúa, a apoiar os ciclistas, que participen da festa do ciclismo. Que sexa un motivo de orgullo colectivo, e tamén unha oportunidade para a nosa hostelería, para o noso comercio ou para os pequenos negocios. O ser unha etapa de domingo é máis doado o seguimento en vivo do paso dos corredores e da súa chegada á meta na Praza da Compañía.